Muy bien, boas tardes. Vamos a dar inicio, en este caso, ao pleno de ordinario. Antes de dar inicio... Sí, habría que deixar constancia que hai unha solicitud de intervención do pleno dun cidadán que foi presentado o día 24, foi contestado o día 25 hoxe e foi inadmitida por extemporánea. O presentarse o día 24, considerando que o día de presentación está excluído no cómputo do día, pois estaría presentada fora de prazo. Moi ben. Pero tiene 24 horas antes do pleno. No, é dicir... ¿Es un motivo? Sí, está ¿Usted cree presentado. que es un motivo para que non desatar un vecino? Porque se íamos a falar do tema do problema que hai coas basuras. De verdade, eso... Sí. Se vamos a falar tamén da RPT. Porque nos trasladaron queixas por el tema da RPT. Ao mellor ese é o motivo. Eu creo que... Eso non é un motivo do secretario. Cando o reglamento di claro que 24 horas antes dun pleno pode presentar non é posible. Telemáticamente. O reglamento é moi claro. Nós tamén temos xente que sabe igual ou máis que vostede. O reglamento é moi claro. Son 24 horas antes do pleno. A nos danos moito este tema para desconfiar. Porque nós enterámonos polo tema dos tribunais que se fixeron esta semana. Temos queixas sobre vostede de que pode incumplir a lei de compatibilidade. Pode haber alumnos dun funcionario que puderon presentarse nesos exámenes. Bueno, queremos que se nos dé explicación. Ben, vamos a ver. Primeiro, dúas cousas. Dúas cousas... Por favor, de momento que presido o pleno, en este caso son eu, e lle pido un pouco de respeto e educación. Logo, aquí non se pode vir a facer afirmacións de tipo, decir, se alguén ten algún tipo de dúbida ou demais, vale, hai xuzgados, hai de todo tipo. Primeiro hai que aclarar que vostede non é a primeira vez que interven nun pleno. Eu creo que eu invitaría a buscar en toda Galicia que haya algún concello e incluso en toda España. Por favor, respéteme. Por favor, respéteme. Por favor. Si me deixa falar, vou intentar explicar o que digo o reglamento. Unha ilegalidade. Ben. Non me pode explicar. Logo, eu lle invito a... Explíqueme por que se cambiou un tribunal de persoas. Eu lle invito... Que é responsabilidade do secretario. A que se dedica o secretario? Porque o mellor está se dedicando a outro chollo. Que non se está dedicando ao chollo do concello. Eu lle invito a vostede a encontrar en toda Galicia, en toda España, algún concello donde se permita máis intervencións que as de apoio. Ben, segundo punto. En ningún momento pon no reglamento 24 horas. Eu creo que é o problema que ten vostede de interpretación. A nivel administrativo... Cantas veces viñen a falar por favor. Cantas veces viñen a falar aquí da mesma maneira? Vamos a ver, eu llevo a tratar de explicar e o invito que vostede, se quere vir cando queira, veña... Se quere falar, fale. Decir, As veces que viñen ao pleno nunca falou. Vamos a ver, decir, vamos a ver. Sobre unha legalidade. O reglamento... A ver, eu lle... O secretario, non o alcalde. O secretario me diga por que non me deixa falar. Eu vou explicar, decir, a diferencia. É dicir, a nivel administrativo non é o mismo un día antes que 24 horas antes. É dicir, vostede presentou... Vostede presentou fora de plazo como fai habitualmente. É dicir, que sucede? Que hai... Desta ainda se excedeu máis. É dicir, todas as solicitudes que presenta vostede están todas fora de plazo. Sabe cal sería o plazo legal para falar no pleno? O viernes hasta as 11:59 minutos. Claro, o que non marca o reglamento. O reglamento que fixeron vostedes e ahora é o viernes. E levo presentado escrito seguido, sin ningún problema. É sempre mal. É sempre mal. Pero sabe que sucede? Que vostede esta vez ainda se excedeu, que antes ainda os presentaba ás 2:28, é dicir, pero que ahora incluso ás 5:40 da tarde. Cando viña o número 14 de aquí a falar, non se excedía, falaba máis. Perfecto, é dicir. Ese non se excedía. Moi ben, é dicir. Que veña a falar legalmente. No. Si o presentara... Quero falar sobre queixas porque... Si o presentara legal... Dixéronos que o secretario da clases particulares... Vamos a ver. Por favor, é dicir, eu lle estou dicindo que, por favor,
lle pido que non lle falte o respeto nin aos traballadores cando fai a formación, non pode facer ese tipo de afirmacións, vale? E o pleno, eu lle vou a decir que vostede non lle pode faltar o respeto aquí a ningún traballador do Concello e non lle vou a permitir que se cambie un tribunal de comportamiento familiar. Vostede, decir... Aquí está o secretario. Por que ten que pasar eso? Cando a persoa que é familiar está nunha indefensión, se é nombrada a traballadora. Como non é grave? Claro que é grave. Claro que é moi grave. Como non é grave que non presenten a responsable de persoal ao seu expediente de contratación? Claro que é grave. É moi grave. E ven aquí vostede a contar que? Non contar nada. É dicir, eu lle volvo a decir que non pode faltar o respeto aos traballadores deste Concello. A ningún. Fala do que vostede libremente quere falar, pero eso non quere dicir que vostede teña razón. Nos aquí, vostede ten... Pero vostede diga aquí no pleno se ten a compatibilidade. É dicir, eu lle volvo a repetir que vostede non lle pode faltar o respeto a ningún traballador. A ningún traballador. É dicir, por favor, nos deixa continuar co pleno? Deixamos. Moi ben. Gracias. Ben, vamos a dar as traballadoras, en este caso, pois as técnicas municipais da Concellería de Benestar Social do Concello de Pollo. En este caso, me pasaron un escrito para dar lectura aquí antes do pleno. Bueno, como aquí sabemos, é dicir, no caso do noso Concello, cando se presenta formalmente e demais, pois distintas persoas veñen aquí, se fan unha serie de, en este caso, durante 5 minutos de afirmacións e declaracións, e sobre todo para os veciños que nos estén vendo, cando se fan moitos tipos de afirmacións e aseveracións e demais, eso non quere decir que libremente as cousas que se transmiten aquí que sexan verdade. E pode haber outras persoas que en este caso pois se sintan ofendidas ou en este caso sin os seus dereitos e, sobre todo, moitas veces incluso con faltas de respeto. Por eso nos solicitan, en este caso as técnicas municipais, vamos a dar lectura pois a un manifesto que nos trasladan e despois vos digo un pouco o que nos solicitan a petición que hai nese manifesto. Vou ler de forma textual. As técnicas municipais da Concellería de Benestar Social do Concello de Pollo, tendo coñecemento das graves acusacións que se fixeron nos últimos plenos ordinarios do Concello polo desempeño do seu quefacer profesional, por medio do presente escrito manifestan que o proceder nas intervencións relacionadas coa nosa profesión segue unhas fases a fin de coñecer a situación social coa que se está a traballar, como son o estudio diagnóstico e para as cales se empregan técnicas e instrumentos de recollida e información como son entrevistas, petición de documentación, visitas ao domicilio, coordinación con outras administracións, etc. Que as visitas a domicilio forman parte das ferramentas na labor do traballo social e dos servicios sociais comunitarios, como método de recollida de datos reais e realízanse para trámites como valoracións de dependencia, risga, axudas de inclusión social, informes de medidas de apoio á Fiscalía, valoracións de situacións sociofamiliares por parte dos servicios de menores e da Fiscalía de Protección ao Menor. As visitas non están reguladas na Lei de Procedemento Administrativo e realízanse non só por parte das e dos traballadores sociais, senón tamén polo resto de técnicos dos servicios sociais comunitarios, profesionais do Servicio de Dependencia e do Servicio de Protección de Menores, sen que este regulada a notificación por escrito. Que o feito de propoñer unha visita a domicilio non implica de ningunha maneira a entrada nun domicilio sen o consentimento do seu titular, polo que se nega rotundamente o intento de entrada no domicilio de ningún particular. Que en relación ás declaracións feitas sobre un caso judicializado, este atópase resolto por sentencia respaldando a intervención realizada por parte dos servicios sociais. Repito este párrafo, que considero moi importante. Que en relación ás declaracións feitas sobre un caso judicializado, este atópase resolto por sentencia respaldando a intervención realizada por parte dos servicios sociais. Queremos facer constar que as intervencións realizadas dende servicios sociais susténtanse na legislación vixente das que destacamos pola súa importancia. A Lei Orgánica 1/1996 de Protección Xurídica do Menor recolle no artigo 22 que non é necesario o consentimento do interesado para a recollida ou tratamento de datos que resulten necesarios para valorar a situación do menor. Os profesionais, as entidades públicas e privadas e en xeral calquera persoa facilitarán ás administracións públicas os informes e antecedentes sobre os menores, os seus proxenitores titores, gardadores ou acolledores que lles sexan requiridos por ser necesarios para este fin, sen precisar do consentimento do afectado.
A Lei Orgánica 8/2021 de 4 de xuño de protección integral á infancia e adolescencia fronte á violencia recolle nos seus artigos 15 e 16 o deber de comunicación da cidadanía e o deber de comunicación cualificado, respectivamente. A Lei Orgánica 7/2021, de 26 de maio, de protección de datos persoais tratados para fins de prevención, detención, investigación, ensuiciamento de infraccións penais e de execución de sancións penais, recolle no seu artigo 7 o deber de colaboración das administracións públicas que proporcionarán ás autoridades judiciais, Ministerio Fiscal ou Policía Judicial os datos, informes, antecedentes e justificantes que lle soliciten. As graves aseveracións realizadas públicamente e que poñen en cuestión o desenvolvemento do traballo efectuado está a perxudicar enormemente a actividade do Departamento de Servicios Sociais, un equipo técnico formado por mulleres que intervimos en moitas ocasións soas en contextos de violencia, sen saber que ou quen nos vamos a topar. Estas acusacións aumentan o nivel de risco ao que nos vemos expostas no cumprimento do noso traballo e que, lamentablemente, como se puido ver recentemente no caso da educadora social de Extremadura, poden derivar en atentados contra a nosa integridade física. Petición. As técnicas do Departamento de Servicios Sociais solicitan o respaldo deste manifesto por parte do Pleno da Corporación do Concello de Poio. Ben, neste caso, como non está suxeito a votación, eu aquí, si queredes, se abre un turno para cada un dos grupos. Eu o que sí podo decir, e adianto, que en nome do equipo de goberno, pois nos respaldamos totalmente este manifesto por parte das traballadoras do Departamento de Servicios Sociais. Sí, moi boa tarde. Dende o Grupo Municipal do BNG entendemos que, respecto do manifesto, que, algo xa se falara na Xunta de Voceiros da intención de traer este manifesto aquí, decir que, obviamente, estamos de acordo co apoio ás traballadores e o equipo social do Concello. Entendemos que hai unhas canles para realizar os diferentes trámites e que neste caso os técnicos do Concello e os traballadores do Concello merecen evidentemente o recoñecemento de todas as persoas que estamos aquí, porque son iso, traballadores que intentan facer o seu traballo. Dende o BNG non vamos a entrar en valoracións que teñan que ver con carácter privado, carácter interno e sobre todo con protección de datos e con temas que creo que son que abarcan máis aló do que temos que tratar no salón de plenos. Iso sí, sempre mostramos preocupación por aqueles veciños e veciñas que veñan e mostren as súas preocupacións e as súas dificultades, e como servidores públicos estamos na obriga de escoitar e de intentar mellorar, sempre sen faltar o traballo dos funcionarios públicos deste Concello. Sí, o Grupo Socialista sempre respaldou e sempre respaldará os traballadores municipales, ademais, sobre todo, en cuestións tan sensibles como o que ten que ver cos servizos sociais. Tamén é certo que é necesario dotar de máis persoal e dotar de mellores medios para que poidan desenvolver a súa función con solvencia e con transparencia e con rigor, porque é necesario solventar a carga de traballo que teñen actualmente, que é enorme. E logo tamén quería poñer de manifesto, que creo que é importante, é que, cando se trae a pleno un manifesto ou se trae a pleno un texto para someter a aprobación ou para ler, creo que se debe trasladar primeiro aos diferentes grupos políticos. Creo que como debe funcionar o pleno e que o que está regulado e como debe de ser. Entón, para a próxima vez, alcalde, sería interesante que se nos dera traslado do texto para poder analizarlo en profundidade e poder ter un posicionamento absolutamente claro. Con respecto ao que se plantexa, evidentemente, nos sempre respaldamos a actuación dos nosos traballadores e creemos que teñen demostrado solvencia ao longo da súa longo período de existencia. En calquer caso, é necesario dotarlle dos medios necesarios, dos medios humanos necesarios para que ese servizo funcione cunha carga de traballo razonable, porque na actualidade teñen unha carga de traballo moi alta, e ao mesmo tempo, pedirlle ao alcalde que se nos dé traslado de todos os asuntos que veñen a pleno. Cando se negan
intervencións, cando se facilitan intervencións, temos que ter os grupos de oposición constancia daqueles asuntos que veñen a pleno, e aqueles que se rexeitan e que non veñen a pleno, ben porque incumplen o reglamento ou ben porque hai un informe que desaconsella que poidan vir a pleno. Por lo tanto, lle pedimos eso, transparencia, e que os grupos de oposición estemos ao tanto do que vai a vir a pleno. Gracias. Solo por aclarar, neste caso, o escrito é unha petición propia dos traballadores que directamente truxera eu como alcalde a ler este manifesto á propia corporación. Vale, unha petición que non foi presentada ni tan siquiera por registro, foi unha petición propia a que se trasladara eu directamente a este pleno. Se non, non habría ningún tipo de problema en trasladar ao resto dos grupos. Pero se pode trasladar igualmente, non, alcalde? No momento que ten coñecemento, dá traslado aos grupos, e creo que é o razonable o que se debe facer. Moi ben. Vamos a dar inicio, en este caso, ao pleno ordinario do mes de marzo. Primeiro punto, aprobación da ata de sesión anterior. Queda aprobada? Sí? Vale. O segundo punto, expediente 781/2025, informe, intervención, control interno, exercicio 2024. Sí, entendemos que este punto, para dar conta, vai haber... hai quenda, non? O sea, temos que... Bueno, pois neste punto sí que queríamos facer algunhas mencións, porque se presenta un informe de intervención sobre o control interno do exercicio 2024 e hai datos que chaman ponderosamente a nosa atención e creemos que temos que dar conta dos mesmos. Bueno, a falta de facer un análise ou unha pequena intervención sobre o contido do punto, decir que, bueno, primeiro, advirte a súa política económica neste último ano. Hai determinadas cuestións que ven advertíndolle a súa interventora, que ademais vostede incidía cando estaba na oposición, e hai que lembrarlo, e agora non solamente o repite, sino que o fai de maneira máis repetitiva, máis constante, e a maiores tamén elimina procesos que estaban en marcha, como era a contratación que se puxo en marcha, e ademais o día así a interventora municipal, e que se elimina de cara a este 2025. Falo da contratación de contratos menores referidos aos contratos de obra. Un acordo que se tomou aquí como acordo plenario, que viñamos realizando en anos anteriores e que de cara a este 2025 elimínase, e a propia interventora municipal recomenda que debería seguirse e avanzar nese proceso que vostede agora elimina. Non solamente iso, fala tamén da política económica, de que siguen aumentando os seus reparos, siguen aumentando os fraccionamentos nas contratacións que deberían de facerse de maneira conxunta e non como se está facendo. Iso o está dicindo a interventora municipal. Hai informes desfavorables, concretamente hubo 52 informes de reparos suspensivos, e hai reiteradas advertencias da política económica que está levando a cabo o seu goberno. É importante dicilo porque vostede criticaba moitas das cuestións que se viñan realizando, moitos trámites que vostede está realizando tamén, pero non solamente iso, como decía ao principio da miña intervención, senón que o fai de maneira reiterada. O informe de intervención é moi duro, é un informe demoledor para a súa política e para o que vostede decía que viña a facer cando estivera gobernando, e, sobre todo, presenta constantes irregularidades e reparos desoídos de vostede como alcalde á intervención municipal. Falta de planificación en todos, prácticamente en todos os seus departamentos, e, sobre todo, o decía ao principio, algo que nos preocupa é que había un procedimento transparente para facer os contratos que permitía unha mellor transparencia, e que ademais se tomou con acordo plenario, que vostede agora non sabemos por que elimina de cara ao ano 2025. Bueno,
realmente o informe de intervención é preocupante, é un informe de intervención tremendamente duro que incide na política que se fai desde este goberno municipal en canto á xestión da economía, a xestión dos contratos, a xestión dos contratacións e os procedementos desta administración. É realmente preocupante. O período medio de pago se incumple nos 4 trimestres, isto non tiña acontecido, se incumple nos 4 trimestres do 2024, que xa non poden decir que herencia é unha anualidade na que xestionaron vostedes absolutamente todo, polo tanto, non poden esgrimir que a culpa é dos anteriores. Os 4 trimestres se incumple o período medio de pago, é dicir, se paga por máis tarde do que permite a lei. O número de reparos de intervención é altísimo e son reparos de intervención, como digo, que teñen enormes consecuencias, é dicir, fanzonamento de contratos, como pon de manifesto a propia intervención, fraccionamento de contratos, que é un procedimento ilegal, que o que os contratos se fraccionan precisamente para evitar os procedementos administrativos e o pon de manifesto a propia interventora ou a contratación sin procedementos ou sin o sistema reglado que exixe a lei para este tipo de actuacións. Bueno, nós tiñamos un límite tamén para a propia xestión destos contratos, onde a propia administración local se poñía un límite a hora de solicitar os RCs e dar conta dos procedementos de contratación á propia intervención. Ese límite voa polos aires, co cual van a poder facer contratos como lles pete, cousa que nos preocupa na medida en que fuxen do control de intervención. E logo, poñer de manifesto a gravedade do fraccionamento dos contratos, a gravedade da contratación sin procedementos e a gravedade non do número de reparos, que si é un número moi elevado, pero senón a gravedade dos reparos aos que fai referencia a propia intervención. É dicir, non estamos a inventar nada, estamos a reproducir aquilo que pon de manifesto a propia interventora que fala de incumplimentos moi importantes. E logo, outra cuestión que era a bandeira deste municipio, que era o período medio de pago, voou polos aires e nos 4 trimestres do 2024 se incumpliu ese parámetro que establece a lei á hora de pagar as facturas dos proveedores. Moitas gracias. Moi ben, dicir, eu creo que as persoas que nos estén escoitando, pois parece que todo é gravísimo, pero bueno, vamos a poñerle todo eso en contexto e con palabras e datos reais para que todo o mundo nos entenda. É dicir, primeiro, teño aquí os informes do 21, do 22 e do 23, que si máis ou menos din o mismo do que di este informe. Pero bueno, parece que este ano é máis grave, pero temos o 21, 22, 23. A xestión económica, en este caso do Concello, bueno, eu creo que non fixemos tan mal. Temos en este caso, pois, pechamos o 2024 cun superávit de 2.370.638. Por certo, cartos que o goberno de Pedro Sánchez, por non ter un presupostos aprobados, os ten retidos aos todos os veciños de Pollo. É dicir, os veciños de Pollo non podemos invertir estes 2.370.000 euros porque o señor Pedro Sánchez non ten un presuposto e neste caso, pois non podemos invertir estes cartos. Que lle parece? E así, centos de miles de millóns en toda Galicia e miles de millóns en toda España. É dicir, aqueles concellos que teñemos débedas, en este caso, nos bancos, pero que en este caso generamos remanente, pois non podemos facer uso dese remanente. Só nos deixan, a día de hoxe, utilizar para amortizar débeda. Cando falan dese informe, pois, por exemplo, desas cousas que vostedes ven tan graves, pois nós temos que a veces flexibilizar para colaborar cos colectivos. Por exemplo, hai un informe desfavorable que vostedes tamén supoño que estarán de acordo e o que seguramente lle gustaría era que nós non lle déramos, por exemplo, a subvención ao Ateneo, a súa sala de lectura. Seguramente estarían en contra tamén que a Sociedade Cultural Deportiva Raxó, tamén con un informe desfavorable, non lle déramos a subvención, ao CEIP de Viñas, ao CEIP Isidora Riestra, en este caso, pois a Escola do Bao, a Solidariedade Galega do Pobo Saharaui.
E seguimos. A Asociación de Amigos da Canceira, que tamén ten un informe desfavorable. A Saraiva Escolas Deportivas Pollo Deporte Base, tamén ten un informe desfavorable. O Club Quimbó Sin Pollo, tamén ten un informe desfavorable. O Club Atletismo Illa de Tambo, tamén ten un informe desfavorable. O CEIP de Lourido, tamén ten un informe desfavorable. Logo, vostedes, cando din isto, parece que é unha xestión do goberno. É dicir, nós como goberno, pois estamos aquí para intentar colaborar con todos os colectivos. E a interventora non é unha afirmación correcta a súa interventora, non. A interventora do Concello de Pollo e de todos os veciños, que ten que facer o seu traballo. E que sucede? Que ten que informar todo tipo de procedimento. Logo, cando hai un colectivo que se retrasa, cando hai un colectivo que incumpre un prazo, o vai a informar. Logo, nós o que temos que facer é pois intentar colaborar con todos esos colectivos que están dentro dese informe que vostede di que é tan dramático, pois temos que contribuir para eso. Tamén nos fala dese informe das axudas indirectas. Home, me fai moita gracia escoitar aquí algunhas persoas criticando eso, cando por outro lado nos meten solicitudes solicitando axudas indirectas ou subvencións indirectas. Porque nós sí que fixemos e fomos facendo os deberes. Por exemplo, quitamos unha línea de subvencións para os magostos para que, de forma legal, os colectivos poidan pedir esa subvención. Pero despois, e para as festas, temos, en este caso, unha línea de máis de 64.000 euros para que poidan pedir eso. Pero despois hai colectivos que, por problemas, porque non son capaces de constituirse, polo que sexa, nos piden colaboración para distintos eventos. Que lle decimos? Que lle decimos? Que di o Partido Socialista do Bloque? Lle denegamos esas axudas indirectas? Cando algún colectivo nos pide a colaboración dun xerador ou dunha carpa, ya denegamos, según vostedes. Porque vostedes queren, para o que nos escoiten, decir como que é un incumplimento do goberno de Pollo. E vostedes saben que non, sino que son incumplimentos de certos colectivos e que nós podemos actuar de dúas maneiras. Podemos lle denegar ou podemos, en este caso, facer o que facemos, flexibilizar para axudaroslo a eles. Logo esa é a diferencia, é dicir, logo vostedes saben que o informe non é tan dramático nin tan demoledor. E vostedes saben que todo o que estamos facendo é colaborando con moitas entidades que, en moitos casos, pois teñen moitísimos problemas para poder facer o seu traballo. E, por outro lado, tamén estamos colaborando con moitas, en este caso, colectivos que nos piden algún tipo de axuda indirecta, pois que nos, advertíndose en moitos casos, reuníndonos con eles, explicándolle que deben de ir pouco a pouco utilizando os canales legal e as convocatorias legales para evitar eses problemas. Pero eso é o que hai. E lle repito, non debe estar moi mal a xestión económica deste goberno cando temos un superávit de 2.370.000 euros. Logo, esos son os datos. O demais son valoracións de vostedes que as respetamos, pero non compartimos, claro está. Sí, mantémonos no que dice na primeira intervención. Sí que é un informe demoledor para a súa política económica. Vostede recurre aos colectivos para intentar xustificar o que vostede non sabe facer, pero aquí non estamos falando das axudas dos colectivos, estulle falando da política de contratación que está levando a cabo o seu goberno. E concretamente as axudas que vostede acaba de denominar non responden á política de contratación e ás irregularidades que se recollen no informe de intervención. Eu lle fixen e lle preguntei por que se anulaba un proceso no cal estábamos avanzando de cara á transparencia como era a contratación que se levaba a cabo nun procedimento transparente para contratos de servizos e para contratos de obras e que vostede elimina de cara ao 2025. Vale? Pois isto o que fai é perder o control da política de contratación deste Concello. O fácil é chegar aquí e decir non, é que a nosa política ten que ser así porque nós temos que axudar os colectivos. Nos estivemos gobernando aquí e tamén axudábamos os colectivos. Vostede fala que sabe dos informes do 2020, do 21, do 22 e do 23. Eu tamén teño aquí as súas intervencións na oposición no ano 20, no 21, no 22 e no 23. E con informes bastante mellores da nosa interventora municipal que hai que recoñecerlle o traballo que fai, que é unha técnica que fai o seu traballo e non vamos en contra do traballo da técnica, senón da súa xestión. Tamén podemos recordar aquí as intervencións que tiña vostede con informes mellores que este, ellas podía lembrar. Entón, vostede quite informe do 2020 e eu quítolle intervención do seu voceiro por aquel entón do 2020.
quite o informe do 2021, eu quito as súas intervencións de 2021. E así, vostede se quere fai de oposición e eu lle fago de goberno, porque se quere cambiamos. Agora, hai unha cousa que está clara, ainda non me dixo por que elimina as contratacións e un proceso que, ademais, a interventora municipal di que se avanzaba na transparencia, vostede o elimina. Hai menos concurrencia competitiva. Levan 2 anos de incumprimento da política económica que lle prometeu os veciños de Poio. Cando estaba aquí, todo era malísimo. Nós tamén tiñamos superávit. E vostede sentabas aquí e decía que facíamos todo mal. Vostede e o voceiro de política económica que representaba o Partido Popular naquel entón. Ten máis reparos, ten menos transparencia e, ademais, recurre sempre a botar a culpa aos demais ou a ir por outros camiños para esconder do que realmente estamos falando e do que lle fala a súa interventora, a nosa interventora, a interventora municipal. En definitiva, hai menos control, moitísimo máis desorden, unha advertencia maior, unha peor política económica, non mellorou nada, máis ben empeorou, conte o que queira, pero non está mellorando nada e preocúpanos realmente pois as advertencias que fai a interventora municipal a respecto da política económica deste goberno. O Partido Socialista, o Grupo Municipal? Si é moi chamativo, porque a primeira culpa era do goberno anterior, pero ahora, como non lle pode botar a culpa ao goberno anterior, lle bota Pedro Sánchez. E logo tamén aos colectivos, que é moi chamativo, non? Eu creo que aquí ningún grupo político falou das subvencións indirectas nin das subvencións a colectivos. Ningún. Porque entendemos que, bueno, hai reparos, unha vez xa o teño dito, hai reparos, repariños e reparóns. Estos son todos reparóns. E logo hai algún repariño, home, que non ten grandes consecuencias. Pero o problema daqui non está en que unha subvención se justifique en plazo máis ou menos ben ou mal. Vostede quere botar a asco a súa sardiña. De feito, a nós estos reparos que había porque para subvencións a colectivos e asociacións, e vostede aquí montaba uns cristos tremendos, estaba encolerizado, non? Pero en ningún momento se lle botou a culpa nin a intervención, como fai vostede, nin se lle botou a culpa aos colectivos, como fai vostede. Aquí o problema non radica nos gastos indirectos nin nas subvencións a colectivos. Aquí o problema radica na fraccionamento de contratos, que é un tema tremendamente grave, na ausencia de procedementos de contratación, que é un tema absolutamente grave, en incumplir todos os trimestres o período medio de pago, que é un tema moi grave. E logo, os argumentos que vostede esgrime para justificar estos incumplimentos me parecen completamente peregrinos. O de Pedro Sánchez é máis do mesmo, é unha ridiculez, cando Pedro Sánchez precisamente neste ano lle aportou 830.000 euros extra maiores, a administración que máis diñeiro difiere a este municipio, e vostede pois ten que, claro, antes a culpa eran dos anteriores, do goberno anterior. Agora, como eso non lle funciona, pois a culpa é de Sánchez ou dos colectivos. A interventora, que é unha gran profesional, é a mesma interventora que era antes, cando vostede aquí se poñía encolerizado, era a mesma. E as subvencións indirectas e a colectivos eran os mesmos e se reparaban e non había problema. Aquí o problema é outro. Hai un problema de xestión evidente, hai un problema que se establecía uns mecanismos de control interno na propia administración local para que os procedementos que superiores a 1.500 euros levara a retención de crédito e tuvera coñecemento de intervención, vostede os elimina. E os elimina precisamente para evitar o control da intervención, para evitar precisamente un control sobre os procesos de contratación que vostedes fai. E logo, non me compare un pequeno remanente con fraccionar contratos, que aquí di a interventora, que é un tema gravísimo, ademais que ten consecuencias penais, ou incluso a ausencia de procedementos de contratación. Polo tanto, estamos ante unha xestión nefasta, O único argumento que escoitei medianamente coherente é que a xestión económica non será tan mala cando temos de remanente 2.300.000. Bueno, este Concello tuvo de remanente 2.300.000, 2.100.000, moitas veces. Por lo tanto, bueno, pues eso non é un argumento, eso simplemente é que deixaron sin executar moitas cousas. Bueno, non quere decir necesariamente
que sexa bo ou malo. E logo outro argumento que utiliza é que non se pode utilizar o remanente, que nada ten que ver co tema que estamos a falar, é mentira. É dicir, a Diputación acaba de aprobar unha ampliación dun plan de infraestructuras utilizando remanentes. O problema é que non se pode utilizar o remanente para o que vostede quere, que é para gasto corrente, para este tipo de procesos, de procedimentos sin control, precisamente, de contratación, que o que vostede quere, dispoñer do diñeiro para gastalo, pero si pode contratar obras, pode contratar actuacións como pode facer a Diputación ou calquera outra administración local. Polo tanto, teña cuidado, porque estes informes de intervención son graves, porque estas actuacións poden ter consecuencias que vayan máis alá dun simple apercebimento, é dicir, eu estaría preocupado como alcalde recibindo estes informes de intervención sobre fraccionamentos ou sobre ausencia de contratación, porque me parecen cuestións graves que teñen implicacións legais. E logo, bueno, vostede sabrá, pero non lle bote a culpa a Pedro Sánchez nin os colectivos da súa xestión económica. Gracias. Moi ben, decir, é curioso porque vostedes cando falan do informe, logo vostedes o informe o collen como queren, decir, o informe que emiten, logo vostedes o que nos veñen a decir é que parte do informe lle interesa, outra parte non, é dicir, a nós cando nos falan dos reparos, os reparos están falados en eso, é dicir, das subvencións. É dicir, e quen está culpando os colectivos son vostedes, non somos nós. É dicir, logo, cando se fala de procedimentos, non son procedimentos que quere dicir que aquí o alcalde ou calquer concelleiro salte, sino que son procedimentos cando un colectivo, por exemplo, nos pide que lle paguemos unha carpa, estamos incumplindo un procedimento. Despois tamén me extraña decir, home, onte mesmo o Ministerio acaba de emitir un informe donde alcaldes de toda España, de todas as cores, incluído do Partido Socialista, se queixan por non poder gastar o remanente. Eu lle invito a que lle pida un informe ou unha aclaración á propia interventora. Eu non lle pido que me crea a min. Eu lle pido que crea a interventora que nós estamos deseando poder invertir os 2.360.000 euros que Pedro Sánchez lle retén a todos os veciños de Pollo en facer actuacións. Lle invito a que non me pregunte a min, que lle pregunte a interventora a ver se os podemos investir ou non. Despois, se pode dicir moitas cousas, pero hai datos e hai análisis que non son do equipo de goberno. Mire, hai un análisis que di que despois do Concello de Vigo e do Concello de Pontevedra, o Concello de Pollo é o máis transparente de toda a provincia. Supoño que se o estudio lle vale para decir que o Concello de Vigo, gobernado polo Partido Socialista, ten boa puntuación, e se lle vale para decir que a puntuación, en este caso, do Concello de Pontevedra en transparencia, lle vale para decir que despois deses dos concellos estamos, en este caso, o Concello de Pollo. Logo, tan mal non faremos, se somos tan transparentes, porque a puntuación parece que é boa e que mellorou moitísimo respecto ao que existía nesta casa. Porque me din vostedes a ver cando ocupamos en algún momento o terceiro lugar despois das cidades. Nunca. Somos o terceiro concello máis transparente da provincia. Vostedes saben moi ben que os procedimentos non se poden incumplir ni nada. Vostedes, nós actuamos da seguinte maneira. Escoitamos, analizamos e actuamos. Vostedes escoitaban, non analizaban e non actuaban. Cando vostedes falan dese cambio de procedimento, nós temos que escoitar os técnicos e nós o que non podemos ter é paralizado, porque hoxe en día pois as cousas cambiaron e os precios, por exemplo, en obras pois son moito máis caros que o que existía antes. E hai recomendacións dos propios técnicos que lle temos bloqueado a mitad dos servicios, lle temos bloqueados pois con obras que se antes costaban 15.000, pois agora chegan a 30.000, 35.000. E non é algo que faga o Concello de Pollo, sino que fan todos os concellos e outras administracións. Logo, saben vostedes que non incumplimos ningún tipo de procedimento. Nós o que intentamos é responder máis rápido, é dicir, porque é curioso, despois vostedes nos din que desde que anuncian unha obra tardan en licitala, en executala 6 meses, claro, porque hai un procedimento. E nós o único que vamos a facer con isto non é beneficiar ao equipo de goberno. O que vamos a facer con isto é que cando podemos facer unha actuación, o que vamos é a cortar os plazos. E os veciños van a poder disfrutar desas obras en un período máis corto de tempo. Porque vostedes saben que non podemos facernos aquí o que nos dé a gana. Saben o ben. Pasa que digo e xa está, e queda aí. E vostedes saben que estamos cumplindo a lei. E vostedes saben que somos, despois de Vigo e de Pontevedra, o concello máis transparente da provincia. E seguiremos traballando. E repito, a situación económica non será tan mala cando temos en este caso, superávit de 2.370.000 euros. Moi ben. Ben,
e dar conta. Sí, pasamos ao seguinte punto. Seguinte punto é proposta, cambio de finalidade de crédito, exceso de financiamento afectado. Ben, isto é, en este caso, pois, fai anos se iniciou un procedimento de expropiación neste Concello, unha serie de terreos, e, pois, hai, neste caso, un pago de intereses de mora, e, pois, dun remanente que existía aí do anterior exercicio, pois vamos a utilizalo para pagar eses, en este caso, pois, eses intereses de mora. Votamos, ora? Intervencións? Nada, simplemente, bueno, pues o proceso de expropiación de Camiño de Castelo, estamos completamente de acordo que se continúe co proceso. Estamos de forma unánime, sí? Vale, sí. Vale. No punto 5, expediente... Perdón, no 4, plans orzamentarios a medio plazo, vale? Isto é un informe que se emite, como todos os anos, onde pois, a interventora un pouco dar líneas xerais do período 26, neste caso, 28. E dar conta. O punto... Intervencións? Non hai intervención. Vale. O punto 5, expediente 555/2025, recoñecemento extrajudicial de crédito 4/2025. Sí. Ben, neste... Sí. Sí, neste caso, pois hai unha das facturas que se vai a retirar das que están aquí, porque, en este caso, o título da factura está mal, está relacionada coa Navidad e puxeron que estaba relacionada co pollo mostra. Vale? Logo se vai a devolver esa factura para que o concepto e todo está ben, pero o título da factura está mal, non ten nada que ver con este ano. Vale? Logo se retira. Sí, non, nos sorprendeu e fomos e o concepto está todo ben, da factura, cuadros, pero non coincidía, é dicir, que se confundiron no que é o título e puxeron en vez de pollo máxico, pollo mostra. Sí. Sí. A proposta sería manter a aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito coa eliminación da factura esta de referencia. Había dúas formas de actuar. Unha era retirar todo o listado, pero nos parece en este caso pois un persuicio por resto de, en este caso, de proveedores e retrasarlle un mes o pago. O que facemos é retiramos esa, enviámola en este caso de volta e que a corrixan co título. De recoñecemento extrajudicial imos absternos por unha cuestión, porque son facturas que tramitaron vostedes. Descoñecemos se o trámite de que veñan a recoñecemento extrajudicial responde pois a unha mala xestión, a unha falta de previsión, entonces vamos a manter a abstención. E o fío, aproveitando a miña intervención, falando que estamos falando da política económica do Concello, antes na súa intervención falaba de transparencia e me gustaría saber a que ano de transparencia se refire vostede, porque di que o Concello é un Concello transparente, seguramente que fala vostede de anos anteriores. E non son datos actualizados, eses non actualizados, dígame, non, pois son datos do ano que estamos cursando en 2025 ou son do 2024, pero seguramente que non se responde e, dende logo, se a valoración se vai a facer o ano que ven con respecto a este, seguramente que a súa transparencia vai a ir caindo en picado. Mais nada. Si nos vámonos a abster neste punto, en calquer caso podemos comprobar como non hai ningún pago a colectivo neste recoñecemento extrajudicial, que son todo facturas a proveedores. En calquer caso, tamén referencia ao que dixo vostede da transparencia. Eu recordo no debate último, no anterior debate do período electoral, vostede acusaba o Concello actual de aparecer mal nesa portal de Dintra, que é un portal de internet onde se coloca a información, porque non se había xestionado ese ámbito, pero logo, 4 anos despois, pasamos a ter esa calificación que vostede fai referencia. E recordo que no último debate a vostede xa non lle interesaba, parecía que era irrelevante, pero en cambio agora o esgrime como mérito propio é chamativo. Si vamos, calquer persona que teña un mínimo de visión crítica, que era analizar a veracidade do que di o alcalde,
pode ir a ese debate e comprobar como efectivamente a posición de Pollo no período electoral era unha posición que agora ele esgrime como tremendamente positiva. E logo, di vostede que elimina os controles de intervención en canto aos procedementos de contratación para facilitar que os diferentes servicios teñan máis, menos traballo, menos carga de traballo. En todo caso, decir que lle está retirando a carga de traballo e intervención, pero non aos diferentes colectivos, porque son procesos que o único que requiren son a retención de crédito, non requiren que os diferentes servicios informen, nin fagan proxectos, non ten nada que ver con eso. Ten que ver con facer retención de crédito e informar a intervención desos gastos. En calquer caso, a única persona que se ve beneficiada é a propia intervención que di que eso non é o correcto. Polo tanto, a veracidade do que di, como sempre, está bastante en cuestión, porque nada ten que ver ca realidade. Moi ben. Resulta curioso que fale dese debate, eu recordo perfectamente, e non sei se recorda vostede cal era a posición do Concello de Pollo nese momento, cando eu lle explicaba nese debate en transparencia. Vostede recorda cal era a posición do Concello? A posición do Concello... Nese listado? Quero recordar que era a cuarta posición despois de Redondela. Recorda mal, éramos os últimos. No. Vostede está falando... Estou falando do 2023. Eu falo do primeiro. No primeiro éramos os últimos, e o dixen aquí, porque non nos habíamos introducido os datos de Pollo nese portal, que é un portal de internet. Lo quere decir... Pero non, que quere decir é que vostede está defendendo como vos os datos do goberno anterior. E o que está facendo agora. Eu lle explico. Ao contrario do que fixo no debate. Eu lle explico, si quere decir, cando nós nese debate sacamos... E como vostede recoñece, éramos os últimos, eu descoñezo cal sería o motivo, pero éramos os últimos. Non sei se entraron, se non entraron ou se non cubriron en ese caso. Pero parece que esa crítica constructiva que eu fixe na seu día valeu para algo, para que despois vostedes se preocuparan dese listado. E os datos que damos ahora non son do seu goberno, son do noso goberno. Vale? Son datos de novembro de 2024. Vale? Non son datos, é dicir, os datos que non estamos sacando agora, donde se di que Pollo é o terceiro concello despois de Pontevedra cidade e Vigo, que, oye, xa me gustaría ter os presupostos que ten Vigo e Pontevedra e a capacidade de persoal e demais para poder seguir, pero cuidado, non, para nós, o feito de estar terceiros en transparencia non é suficiente. Nós vamos a seguir traballando para seguir subindo posicións e intentar ser o número 1 en transparencia en toda a provincia. Vamos a ver. Vostede sabe o que implica aparecer aí como transparente? O que implica? Ten que ver coa súa xestión? Ou ten que ver con cubrir os parámetros que ali existen, que son ao redor do centro? Eu non sei o que implica, pero creo que vostede non sabía cando estábamos de último. Eu creo que si sei e me preocupa, e por eso estamos, despois de Pontevedra e de Vigo, somos o concello con máis transparencia. Cando vostedes estaban... A posición actual foi a que vostede atopou. Como que atopou? É un informe que vaya a ese debate. De novembro 20... Por eso, que vayan. Que informe? Se é unha página web. Que vayan a ese debate e van a comprobar... Non di verdade nin o médico. Mira, moi ben. Madre mía. Sí, hai por aí, me sona esa expresión por aí, non? De algún sitio se escoita. Bueno, al final... Xa yo poremos. Me sona de algún sitio de ler eso. Mire... Cando nos, lle volvo a repetir, inda que lle moleste, nese debate lle dixen e lle expliquei, estábamos de últimos, 0 en transparencia, e o sabe, 0 en transparencia, e agora estamos de terceiro. Está mentindo. Sí, bueno, perfecto. Vale. Quenda de... Sí, claro. Vamos a ver, estamos en este caso... Sí. Sí. Toca a mí, non? Ben. Bueno, pois aproveitando a miña quenda de palabra, quería decirlle que vostede está equivocado co dato que está dando da transparencia, e se non consúlteo, senón que o consulte calquera dos concelleiros que está, porque vostede dixo que subira no dato da transparencia e se consulta ben, vostede non subiu na transparencia, vostede baixou, os puntos da súa transparencia baixa. E hai outro dato, ademais,
que chama ponderosamente a atención, que di que en colaboración, en participación ciudadá, está no 27,27%, co cal tamén baixou. Entonces, non subiu, baixou. Pero mire, temos todo pleno para que o consulten e, bueno, me pode rebatir se lle estou faltando a verdade ou non, pero os datos están aí e os datos matan o relato. As intervencións? Non. Ben, eu lle invito a vostede, a un análisis. Se vostede é capaz de conseguir, e fíxese a afirmación que vou facer, dos dous concellos que temos por diante, Poio é o que máis participación ten. Fíxese, eu lle invito a vostede, eu lle invito a vostede a encontrar en toda España e en toda Galicia un concello donde existan máis intervencións de membros que non sexan da corporación que o concello de Poio. O invito. E vai a sorprenderse que somos o concello de toda España e toda Galicia donde no pleno existen máis intervencións. Mire como lle dá volta. Non, é dicindo, eu estoulle dicindo que está faltando a verdade, porque está dicindo que a transparencia de Poio aumentou cando realmente baixou, e aparte estoulle dicindo que ten menos colaboración, e vai vostede e me dice, no, busque en España, vale, eu vou dicir unha cousa. Busque en España, a ver se atopa. E se queda... Vale, vou dicir unha cousa. Pero ten arte, Claro, é unha cousa que me repite, é unha cousa que me repite varias veces. Ten arte, a verdad que... Eu vou dicir unha cousa, calquer día vostede me trae unha folla, me escribo que queira que diga, e eu digo que vostede queira. No, pero entre iso, a mandarme buscar entre os concellos de España, non sei. Vale, moi ben. Votamos. Votamos. Sí? Votos a favor? Abstencións? Moi ben. Abstención. Sí. O punto 6, 5347, expediente 525/2025, proposta de modificación anexo de subvencións nominativas, orzamento 2025. Ben, como todos sabemos, este ano que a organización da concentración de motos, eu creo que é público, é dicir, por distintas circunstancias, sobre todo persoais e de saúde, non se celebra, e facemos o que é un aproveitamento e unha modificación para dar cobertura a outras peticións que existían e que nos entendemos que era importante asilizar. Unha delas, neste caso, era unha petición dun deportista local, de Cristian Nieto, que vai a competir no Mundial que se vai a celebrar este ano aquí en Pontevedra, na cidade, e é un importe de unha colaboración de 3.000 euros e un proxecto que está levando a cabo o Instituto de Poio por un importe de 2.800 euros, e o resto, neste caso, se destina ao que é a bolsa de festas e demais. E nada, algunha intervención? Sí, a ver, nos estamos de acordo con estas dúas subvencións nominativas. Habíamos proposto aí atrás que se lle fixera unha nominativa a non ao Parque Eólico do Castrove, que pola defensa que están a facer do seu posicionamento en contra dos eólicos, e non ben recollido, pero en calquer caso estamos a favor das que se propoñen, que consideramos que son oportunas. Por lo tanto, votamos a favor. Sí, en respecto a eso, é dicir, só dixemos no pleno, non se están constituídos a plataforma como tal, como colectivo, pero que sí, xa no seu día, cando nos piden colaboración, se pago cartelería, camiseta, é dicir, nos en principio, cada vez que nos solicitan algún tipo de colaboración, se está mantendo sin ningún tipo de problema. Vale, votos a favor do punto 6? Ben, o punto 7, expediente 3.000, en este caso 042/2020, modificación dos convenios de colaboración económica asinados entre o Concello de Poio, as AMPAs do CEIP Lourido, CEIP Isidora Riestra e Chancelas para a organización do servicio de comedor dos centros educativos. Ben, isto era un compromiso que existía por parte do equipo do goberno e da Concelleira de Educación coas AMPAs dos 3 centros, en este caso, que teñen comedor no noso Concello, porque a veces había xente que nos preguntaba, é dicir, son subvencións que son para aqueles centros e AMPAs que teñen o servicio de comedor, e o que se lle incrementa esa colaboración hasta facer unha aportación dun máximo de 2 euros para contribuir con esas familias para o servicio de menú e de comedor que hai nestes centros. Sí, estaban recibindo un 50 atado agora, non? Sí, se foi incrementando e... sí. Xa desde o 22 teño aquí nun informe que fixo intervención e se lle sube 50 céntimos en menú de día, entendo.
Moi ben, estamos a favor. Votos a favor? Bueno, unánime. Nada. Ben, aquí no caso do, se estamos todos de acordo, no 8, no 9, no 10, Sí. podemos, se nos permite o secretario, facer unha votación conxunta. Sí. Eu creo que vai ser unánime o voto, que son as bonificacións, en este caso, de actuacións en este caso relacionados co conxunto histórico de Conbarro. Sí? Estamos de acordo? Sí. Vale. Nas tres, entendo, non? Sí, sí. Vale. Vale. Vale, o punto 11, 53-52, expediente 44-22/2023, proposta de modificación RPT 1203-25. Boas tardes a compañeros da corporación, boas tardes veciños, os que nos están vendo desde a casa. Nada, unha explicación breve desta modificación da RTP. A modificación é para crear unha nova praza de traballador social para poder dar resposta ás necesidades da veciñanza. Para facer esta nova praza, pois amortízase unha praza que estaba sin cubrir desde a xubilación da persoa que a cubría antes, dótase de máis crédito porque era unha praza de menor categoría. Bueno, este é o punto máis importante da modificación. Depois ten outros dous puntos pequenos, outros dous puntos de menos importancia, que son o cambio de complemento específico da directora deste de Traballo Social e o cambio das funcións do mantenimento dos campos que antes facía como estaba a plaza antes era o axudante de deportes e agora como os fai o jardinero, pois poñerlle eses datos ao jardinero, non? Porque é o que fai o traballo e poñelo aí. Son os tres puntos nos que se modifica a RTP. En principio, nada máis foi levada á comisión, estábamos falada, bueno. Sí, nada, simplemente decir que nos fundamentamos e motivamos o noso voto a favor cando son cuestións que se levan a mesa dos representantes sindicais, pois sempre preguntamos se existe consenso cos representantes sindicais. Neste caso é unha decisión consensuada cos sindicatos que forman, que representan os traballadores deste Concello, nos comunican que todos estaban de acordo, entón, pois motivamos tamén o noso voto a favor desta proposta. Sí, no noso caso igual, vamos a votar a favor porque estamos de acordo coa proposta. Nada, eu agradecer a toda a corporación e tamén a mesa dos traballadores do sindicato, que foi unha proposta unánime, é dicir, creo que todos coñecemos pois eso, a carga de traballo que ten o servicio, o que se intentou foi dar resposta pois unha demanda que existía e se vai a incrementar pois en este caso pois unha traballadora, unha nova traballadora social. Ademais, se vai añadir vinculada ao Plan Mais Provincia financiada pola Diputación de Pontevedra outra nova traballadora que incrementamos tamén o número de meses e despois as modificacións aí que transmitiu antes o Concelleiro de Persoal, que era tanto a directora en este caso das traballadoras sociais, que se consolida con ese complemento, e tamén pois uns traballos que viñas exercendo, que era o xardiñeiro, pois se lle recoñecen. Pois nada, estamos todos de acordo. Votamos. Esta abstención. Vale. Esperamos. Bueno, podemos decir... No, sí. Espera, no. Nada, non pasa nada. Di algo máis. E se escoita todo, é dicir, se plantexamos non lo di, Que diga aí a votación? Vale. Unanimidade. Sí, estamos todos de acordo, non, Iago? Moi ben. Vale, o seguinte punto, expediente 664/2025, moción do BNG para solicitar o apoio á manifestación do 6 de abril. É dicir, é unha moción que presenta o BNG, que pasou por comisión, e ten o turno a portavoz do BNG. Sí, traemos esta moción relacionada coa sanidade, reivindicando unha vez máis a mellora da sanidade pública, tanto no noso municipio como a nivel galego, e traemos concretamente unha
petición que está facendo a plataforma So Sanidade Pública, que fai a todos os concellos de Galiza para pedir a adhesión e o apoio á manifestación que se vai a celebrar o día 6 de abril en Compostela. Unha manifestación que pretende seguir reivindicando melloras na sanidade pública e que neste momento non son efectivas e que ademais se falamos de sanidade, falamos de unha cuestión que nos influye e ademais nos afecta tamén a toda a veciñanza do noso concello, porque non somos alleos a o que está pasando na sanidade pública. Seguramente que moitas veciñas e veciños que nos están escoitando sufrirán demoras cando queren ir a seu médico de cabeceira, sufrirán importantes demoras cando queren sacar unha cita para un médico especialista donde o mellor teñen que esperar máis de 5 meses por doenzas que requiren unha atención inmediata. Seguramente que moitas das veciñas e veciños que están escoitando saben o que é chegar ao PAC da Parda e que non te atendan, chegar ás urxencias de Montecelo e ter que estar botando horas e horas para que nos atendan, urxencias que o mellor podían ser atendidas incluso ou previdas en atención primaria. Calquera das persoas que teñen que recurrir ou ben por un problema propio ou por un problema dun familiar, saben o que está acontecendo na sanidade pública deste país e saben que non vai en mellora, senón que cada día está empeorando. E cando falo diso, falo porque lle está afectando aos dereitos sanitarios de a todas as veciñas e veciños do noso concello. Por iso, entendemos que é importante que o Concello de Poio, independentemente do color político que represente, debe de gobernar para todos os veciños de Poio e debe de apoiar esta reivindicación, igual que facían vostedes cando estaban na oposición, que apoiaban cando traíamos aquí iniciativas que levaba a cabo a plataforma de So Sanidade, cando facíamos manifestacións e vostedes acudían, o Concello sempre tivo colaboración porque entende que temos que gobernar para todos os veciños e os veciños están afectados polas políticas sanitarias da Xunta de Galiza. E vostede é o primeiro en decir que primeiro pensa en Poio e que o que fagan na Xunta que a vostede non lle importa, que vostede defende os intereses dos veciños de Poio. Pois neste caso o que estamos pedindo é que se defendan os intereses sanitarios dos veciños de Poio que sufren as consecuencias da nosa sanidade pública. E non falo dos profesionais da sanidade pública, que son uns excelentes profesionais. Falo da falta da xestión sanitaria por parte da Xunta, dos recortes, da privatización dos servizos que teñen como consecuencia pois o que está ocurrindo no día a día da nosa sanidade e, como ben decía ao principio, sufrimos todas e todos. Polo dito, traemos esta moción que ven a solicitar máis atención primaria, como decía na miña intervención, mellor atención hospitalaria para cando chegamos a esa atención que require máis cuidado, que non este colapsada por aquela atención que non se realiza nas consultas de atención primaria, e tamén máis sanidade pública, un dereito que non debemos de perder e que logrou moitos anos ter a sanidade pública que día a día estamos perdendo. E por iso pedimos a esta corporación municipal, pedimos ao goberno local e pedimoslle a vostede, alcalde, que apoie as reivindicacións da plataforma de So Sanidade Pública. Pedimos tamén que utilicen as súas redes municipais para publicitar esta manifestación que permita aos veciños decidir, que van a decidilo, pero que o Concello, como representante dos veciños, permita e facilite información para aqueles veciños que queiran acudir e que colabore tamén para defender os dereitos dos veciños de Poio referente a sanidade pública. Por iso, instar o goberno municipal a difundir a través dos medios o seu alcance da manifestación convocada pola plataforma So Sanidade Pública o día 6 de abril en Compostela
e facer tamén, dende aquí, aproveito o Pleno Municipal para facer un chamamento ao conxunto da veciñanza de Poio e dicirlle que participe e que reivindique os seus dereitos sanitarios e que a oportunidade para facelo é xuntarse o día 6 de abril e facer unha protesta masiva en Compostela. Mais nada. Sí, nós vamos a votar a favor desta proposta. Estamos completamente convencidos da necesidade de mellorar o sistema sanitario, de implicar para que os gobernos, especialmente do Partido Popular, entendan que a sanidade ten que ser exclusivamente pública, que non se descapitalice a sanidade derivando ben partes do funcionamento hospitalario, como está a ocurrir coas analíticas, coa limpeza, cos comedores, cos determinados servizos de limpeza, con unha serie de servizos asociados que se van externalizando, descapitalizando que é a sanidade pública, perxudicando o funcionamento da sanidade pública, con sistemas que funcionan claramente moito peor do que funcionaban antes, con funcionarios levados directamente desde os Sergas, e vemos que hai unha enorme degradación en canto aos diferentes servizos que otorgan os hospitais, tanto en atención hospitalera como en atención primaria. É necesario dotar de personal todos os centros que están claramente nun déficit, nomeadamente Pollo, que ten un ratio, como temos dito en moitas ocasións, elevadísimo. No caso de Pollo faltan médicos, os médicos que hai teñen asignados unha población excesiva, o que dificulta notablemente a atención e prolongando moitísimos tempos de espera. Cando vas a Pontevedra ocurre exactamente o mesmo, os diferentes centros, PACs, están completamente colapsados, e o sistema se mantén precisamente pola vontade dos facultativos e das persoas que traballan no sistema público de saúde, porque vemos como ano a ano se producen novos recortes moi sutiles e moi ben pensados, privatizando diferentes aspectos. Outro día me enteraba que tamén se privatizou que é a esterilización do material quirúrxico, cousa que é insólita, non? E normalmente nos hospitales había uns autoclaves que permitían que os propios facultativos fixeran esa labor, pero hasta eso se externalizou, e así vai a pasar con absolutamente todo. No caso de Vigo, pois hai solamente público os facultativos, todo o demais é privado. Cando queren ampliar camas teñen que contratalas como se fora un hotel, coa dificultade que isto acarrea, co gasto que acarrea, como xa estableceu o propio Tribunal de Contas, que supuxo un incremento de custe de 470 millóns de euros, que é unha absoluta animalada. E vemos que no caso do Novo Montecelo tamén o propio estacionamento se fai por xestión privada, co que isto implica para os propios usuarios, co que implica para as persoas que van a consultas, pero imaginemos unha persoa que ten unha estancia longa no hospital, o que implica eso económicamente, de ter un estacionamento privado no que ten que pagar todos os días por estar ali, é unha verdadeira salvallada, unha locura. Non ten ningún sentido que se faga eso así, porque ademais o propio hospital, pola propia configuración que ten, implica que veña xente de toda a comarca, que veña xente de longas distancias, polo tanto é necesario mobilizarse nun vehículo, que ten que ter ese vehículo en algún sitio, polo tanto non lle queda outra que pagar. Aí deberíamos tamén incidir en que o Sergas buscar algunha solución para que ese estacionamento non fora de pago, buscara no perímetro algún outro sistema de estacionamento disuasorio, algún outro sistema que permita que non todos as persoas que fan uso do hospital teñan que pagar. E, bueno, en definitiva, pedir unha sanidade pública, universal e gratuita para todos, pedir que a veciñanza proteste e vaya a esta manifestación promovida e impulsada por Só Sanidade Pública, e manifestar o compromiso do Grupo Socialista Municipal en que estaremos nesta manifestación e que temos e apoiaremos todas as reivindicacións que se fan desde este colectivo. Moitas gracias. Sí.
Sí, grazas, alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Dende o PP de Poio respetamos a opinión de todos o dereito de manifestación, como non pode ser de outro xeito, especialmente o das persoas que queren efectivamente unha mellor sanidade pública. De feito, nos queremos unha sanidade pública mellor e traballamos para mellorala. Por iso, sentindo moito, non podemos validar unha manifestación xa non política, senón claramente partidista. Esta non é unha manifestación para pedir unha sanidade mellor, é unha manifestación contra a sanidade pública galega, se dita sanidade non está xestionada polo Bloque Nacionalista Galego, polo Partido Socialista. Unha manifestación que está convocada dende unha entidade abertamente partidista, baseada en datos falsos sobre a situación da sanidade pública galega e que ten como único obxectivo desprestixiar o sistema galego de saúde e atacar a Xunta de Galicia e o Partido Popular, que é quen o xestiona. Non creo que ninguén se sorprenda se digo que a plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia é unha entidade fondamente partidista e que non ten como objetivo mellorar a sanidade senón atacar a xestión sanitaria da Xunta cando goberna o Partido Popular. Non ten ningún interese polas melloras en definitiva da sanidade se esas melloras as consegue o goberno do Partido Popular. É unha plataforma que dirixe un antigo asesor do bipartito que chegou a manifestar nos medios de comunicación que críticas aos aparatos de oncoloxía doados aos Sergas pola Fundación Amancio Ortega por ser un lavado de cara e unha operación de marketing. Uns aparellos que no ano 2021, xa non digo agora, levaban 27.000 pacientes de cancro e 300.000 mamografías. Isto é ao que se opoñía o voceiro desta SOS Sanidade Pública. É unha convocatoria falsa e está baseada nunha premisa falsa, porque, abro comillas o que di a moción, unha manifestación para frear a deterioración, desmantelamento e privatización de todo o sistema sanitario público galego por parte do PP galego. Deixando a parte que vostedes nos pidan que apoiemos este texto, ademais, é que é mentira, non? Porque a que deterioro se refiren? Se o orzamento que adica a Xunta a Sanidade aumentou un 45% dende o ano 2009 en infraestructuras, en equipos, pero tamén en profesionais, con 8.000 traballadores máis e 700 millóns máis en gasto de persoal. E que privatización? Se cos presupostos na man, os concertos coa privada son agora mesmo un 4,7% do orzamento, a metade do que eran co goberno do bipartito. E que desmantelamento? Se o goberno galego dedica á sanidade pública máis de 5.450 millóns de euros, o maior investimento sanitario da historia. E podemos dicir con orgullo que a sanidade pública galega é hoxe líder en España, e mesmo internacional. Sí, en campos como trasplante, vacinas, medicina preventiva e oncoloxía. Esa é a realidade. E saben cando mellor se demostrou isto? Sábeno? Pois hai agora 5 anos, durante a COVID, son uns días despois dunha manifestación exactamente igual que esta que se vai a realizar, que publicitaban nos seus redes sociais, e alá foron vostedes a dicir que a sanidade galega era a peor e todo estaba fatal. Entón chegou o COVID e Galicia demostrou ser unha sanidade punteira en protexer as persoas, aos maiores, aos nenos, con test, con vacinacións, e coa menor mortandade de España. En Galicia fixemos iso. Mentres hoxe coñecemos que, por exemplo, no goberno central e os gobernos de outros de esquerdas a outras comunidades xestionábanse de outra maneira, con comités de expertos inexistentes, con mascarillas, coldos e aldamas e demais, e que iremos sabendo máis historias, pero non sei se é esa a xestión sanitaria que queren implantar en Galicia, pero non grazas. Xa o dixeron os galegos no ano 2020, no ano 2024, e sentindo moito, decimos yo tamén agora, respetando o dereito de toda a cidadanía a manifestarse, faltaría máis, non podemos apoiar e financiar unha manifestación contra a sanidade pública galega.
Grazas. Claro que cando falamos, claro, no texto da moción, obviamente falan do PP porque o PP é quen está gobernando a Xunta. Se en lugar de ser o PP estivese outro partido e a xestión da sanidade a estivera facendo mal, pois se nomaría outro partido. O que non pode ser é pretender que decir que a sanidade vai ben e que por iso nos temos que calar. Pero eu o dixen ao principio da miña intervención, porque ao final a xente que está escoitando se lle pode falar de números, se lle pode falar de moitas cousas, pero eu no día a día, na realidade do día a día, cada persona sabemos o que sufrimos coa sanidade. Eu estou convencida que vostedes teñen o papelón de vir aquí e telo que defender porque está gobernando o Partido Popular, pero vostedes non poden estar de acordo co modelo sanitario que hai. Ou senón, todos, o decía na miña intervención, desgrazadamente, se hai unha persona que teña unha doenza que lle poida provocar un estado de saúde grave e que teña que estar agardando máis de 6 meses para facerse unha primeira proba que pode ser vital para o diagnóstico desa enfermidade, dígallo a todas esas persoas que sufren todos os días esa lista da garda e que teñas que recurrir, porque sabe o que está pasando agora na sanidade pública, que precisamente cando te atopas nesa situación ou cando temos un familiar que se atopa nesa situación que non é atendido porque o mellor ten que esperar 6 meses, sabe o que ten que facer? Ten que recurrir á privada. Sabe para qué? Para que lle axilicen o trámite, porque a pública non dá para máis. Non dá para máis, porque está colapsada. Eu non falo dos profesionales da pública, falo da xestión, non dá para máis, e ten que recurrir á privada. Sabe o que pasa? Que o mellor ese veciño, esa veciña, pois o mellor se pode permitir recurrir á privada, pero que pasa con aquelas persoas que o mellor non teñan medios económicos para poder pagarse un médico privado? Pois iso é precisamente no que estamos convertindo a nosa sanidade pública. É dicir, estamos convertindo a sanidade pública nunha sanidade de si tes cartos, te curas, e se non os tes, non te curas. E iso é camiño do que vai a nosa sanidade. E o que queremos é que defender a nosa saúde e poder garantizar a saúde das persoas que non vaya da man de unha caixa de recaudación como que se quere convertir a sanidade. E Rocío, me pode contar o que queira, pero calquer persona que me este escoitando sufre día a día o que está pasando na sanidade. O sufrimos nas consultas, cando temos listas da garda aquí en Poio, cando nos pechan o centro de saúde de Poio polas tardes e temos que ir ao PAC da Parda e resulta que no PAC da Parda non hai médicos e te tes que marchar para Montecelo e o mellor tes unha fiebre e tes que estar con xente que está con doenzas moito máis importante das que está sufrindo por culpa de non ter unha atención primaria. Isto é o día a día, sí, é así, é o día a día e o sufrimos todos. E vostedes tamén, estou convencida de que dunha maneira ou de outra tamén o sufren, pero teñen que vir aquí e teñen que salvarlle os muebles ao Partido Popular da Xunta. Entón, deixen que a xente se reivindique e fan un chamamento dende aquí a xente. Tes 2 minutos máis para pechar. Ben, no seguinte sí. No, en fin, che quedan o peche. Sí, bueno, me chama a atención esta estrategia do Partido Popular de desacreditar as persoas para xustificar os seus argumentos. É dicir, seguramente o presidente desta asociación, o cabeza, o portavoz, a cabeza visible, se comeu os nenos vivos, pero vostedes antes, cando estaban na oposición, iban ás manifestacións e parecían moi ben, pero agora ese señor é o demonio. Non entendo esta necesidade de atacar e desacreditar a nivel persoal a un médico que o único que fai é defender polo interés xeral e polo interés de todos a sanidade pública. Me pode decir, señora Cochón, canto dese orzamento que di vostede se destina ao Hospital Cunqueiro? Canto dese incremento de gasto se destina ao Hospital Cunqueiro? Porque houve unha anualidade que representou o 40% do total do gasto anual sanitario de Galicia. Se dá conta? Ese pelotazo para forrar a los colegas. Porque a mí non me gusta falar nestos términos, pero como vostedes, e nos términos que entenden, e o nivel de demagoxia súa se pode medir na capacidade que ten de culpar a terceiros, a Pedro Sánchez, a Álava,
esta máquina de botar fango que fan vostedes, como se eu aquí ahora empezo a falar do hermano de Ayuso, la madre de Ayuso, de la venta de mascarillas, la hermana de Feijóo e todos os millones que la asigna la Xunta de Galicia. É dicir, estamos a falar de pollo. En pollo se coñece moi ben cales son os problemas que teñen a sanidade, porque os padecen. Porque temos os consultorios que sistemáticamente están sin médicos, porque temos en Anafans un centro que sistemáticamente está sin médicos, ao sistema de pediatría é un desastre, nunca funciona, nunca opera ben, os plazos son terribles. Quero dicir, en pollo coñecemos ben cal é a filosofía que teñen vostedes do sistema sanitario. E o gran problema do sistema sanitario é a primaria, porque descapitalizan a primaria, queren anular a primaria, eso cronifica as enfermedades, eso implica que se colasen os hospitais e a larga supón un maior gasto. O gran milagro español da sanidade pública que nos permitiu ter a segunda esperanza de vida máis alta do mundo é precisamente o sistema primario, da atención primaria, que vostedes están a cargar. Porque eso fai que as enfermedades cronifiquen esa atención cercana, directa, de coñecemento da familia, da evolución xenética, dos problemas que ten a propia familia, porque hai moitas enfermedades que son epigenéticas, que teñen contido xenético, que teñen unha relación directa entre o contexto familiar. Esa atención é o milagre español que vostedes están a cargar. E cando falan de que destinan o maior presuposto da historia, o destinan ao pelotazo do Cunqueiro, non á sanidade. A sanidade o que fan é descapitalizala e cada vez maiores concertos coa pública, privatizar servizos concretos. Eso é un gran problema, porque moitos dos servizos asociados aos hospitales os están privatizando, o que implica é que gran parte dese gasto que vostede di pasa ás mans privadas, descapitalizando o sistema. Cando estaban na oposición apoiaban esta plataforma e as reivindicacións desta plataforma. O problema é que vostedes cambiaron de posición, non é que a plataforma se volvera mala e deixara de ser unha plataforma contra o PP. A plataforma defende principios dignos, que é unha sanidade pública universal e gratuita para todos, que é o que ven que están en perigo. E ademais a maioría dos integrantes son do sector sanitario, saben ben do que falan. Moitas gracias. Sí, grazas por deixar claro coas súas mentiras que o único obxectivo desta moción desta manifestación é desprestixiar a sanidade pública galega e atacar a quen a xestiona por decisión dos galegos, por certo, que é o goberno de Alfonso Rueda. Miren, por desgraza, antes ou despois, todos somos usuarios da sanidade. E, por sorte, os que estamos aquí somos usuarios, seremos usuarios da sanidade pública galega. Unha sanidade que non é perfecta, por suposto que non. Ten moito que mellorar. Ten déficits, como falta de médicos especialistas, por certo, que é algo común en toda España, e que debe solucionar, por certo, o Goberno Central, pero unha sanidade pública que se demostrou na COVID como referendaron os galegos repetidamente, e como sabemos todos os que pasamos por ela, que é unha das mellores do mundo, grazas a 45.000 grandísimos profesionais, pero tamén grazas a unha xestión eficaz e a un goberno que está a facer o maior investimento da historia. Insisto, máis de 5.450 millóns de euros, o 40% do orzamento para prestar a mellor asistencia posible aos pacientes. E non lles recordo, non privatizamos, non. Únicamente temos, a privatización sería a metade da que tiñan vostedes co seu goberno bipartito, señores. Esa é a realidade. A nosa sanidade, cos tempos temos unha sanidade cos tempos de espera máis baixos de España, 50 días menos que a media española, con iniciativas de prevención e detención precoz, pioneiros como o proxecto Xenoma, unha sanidade líder en oncoloxía, é a realidade, cribados e trasplantes, é unha sanidade co calendario vacinal máis completo do mundo. Esa é a realidade. Voulle tomar prestadas as palabras, por certo, dun amigo deste Concello que non é particularmente sospeitoso de ser partidario do Partido Popular. Hai uns días na contraportada do Diario de Pontevedra que Rodrigo Cota, que decía máquina de respirar. Yo soy un fanático del Sergas
Y sé que eso molesta a mucha gente. Siempre digo que me han salvado la vida en varias ocasiones. Hay que hablar mucho y muy bien de los servicios públicos. Los usuarios, sobre todo los habituales como yo, tenemos una responsabilidad. Luego, los hay que se pasan la vida enfadados. Allá ellos. Yo estoy vivo gracias al Sergas. Y el día en que me muera, lo haré muy a su pesar, pues sé que su trabajo es mantenerme en esta tierra el máximo tiempo posible. Tampoco soy muy conformista. Hay que exigir más, con el mismo empeño con el que hay que agradecer lo que tenemos a cambio de lo que pagamos. Hay que hablar, insisto, mucho y muy bien de los servicios públicos. Remato, alcalde, todo é mellorable, pero para mellorar ten que saber cal é a realidade. En fronte ao seu catastrofismo, o certo é que gracias aos nosos profesionais, ao noso compromiso coa cidadanía, temos unha das mellores sanidades públicas do mundo. Sabémolo nós, sábeno vostedes e tamén sábeno os veciños, que cada vez que se lles pregunta aproban a nosa sanidade e que hai apenas un ano volveron a apoiar de forma moi maioritaria a xestión sanitaria e o proxecto do Partido Popular. Esa é a maioría social de Galicia, a que está orgullosa da nosa sanidade, lonxe do sectarismo e das mentiras, que quere seguir coidando de todos cada vez máis e mellor. E con sentidiño, por suposto. Grazas. Moi ben. Pecha o portavoz do BNG. Nos temos claro que os profesionais da sanidade pública son excelentes profesionais que fan dunha maneira espectacular o seu traballo, pero que precisamente son os propios profesionais da sanidade pública os que piden diariamente solucións á súa xestión. A xestión que, xa que vostede a toma en primeira persona, a xestión do Partido Popular. É certo, como decía vostede, para cambiar o rumbo desta política se fai co voto. Eu teño a esperanza de que cheguemos a votar ao Partido Popular da Xunta para cambiar o rumbo desta política, porque se cambia co voto, pero tamén se cambia coa reivindicación. E iso precisamente o que estamos facendo, protestando e reivindicando, e pedindo que as cousas melloren, porque na casa caladiños seguramente que non imos conseguir nada, e o que temos que facer é protestar. Eu fago daqui un chamamento a xente, primeiro, a que participe nesta manifestación, a que faga unha reflexión sobre o que sufre diariamente e as carencias, as esperas que sofre na sanidade pública, e non ten por que sufrir, porque isto vai da man de unha mala xestión que se está realizando por parte da Xunta, e faga un chamamento tamén para que protestemos, para que reclamemos, porque esta política se pode cambiar, porque hai medios e recursos para podelo cambiar, para poder dotar de máis profesionais, para que os profesionais non teñan que asumir tanta carga de traballo, para que non se colapsen as urxencias, para que teñamos máis médicos especialistas que poidan detectar máis rápido as doenzas, e todo iso se cambia con unha mellor xestión. E precisamente o que queremos é demandar e reivindicar que se cambie o rumbo da política do Partido Popular en materia sanitaria. É igual que vostedes antes, coa mesma plataforma, como apuntaba Gregorio, apoiaban, os que cambiaron agora foron vostedes. A plataforma sigue sendo a mesma, os colectivos que están coa plataforma tamén, e as reivindicacións, desgraciadamente, o gallá cambiaran as reivindicacións, pero desgraciadamente siguen sendo as mesmas, porque nada cambiou. O gallá cambiara, pero non foi así. Moitas gracias. Vamos a pasar a votación. Votos en contra da moción. Votos a favor. Ben. Vale. Sí. Pasamos ao control, sí. Damos conta do estado de execución dos acordos e tamén dos decretos da alcaldía, así como tamén hai a renovación da adhesión ao convenio de presidencia FEGAM e en coordinación de actuacións no desenvolvemento do programa galego de vigilancia fronte á vespa velutina. Moi ben. Pasamos ao turno de rogos e preguntas. Mocións urxentes.
Sí. Sí. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, dado o resultado e a nosa preocupación pola sanidade pública do noso Concello, imos solicitarlle á Concelleira de Sanidade que se proceda a convocar a Mesa dos Dereitos Sanitarios de Poio para abordar os problemas e asuntos relacionados cos obstáculos de acceso á atención primaria, así como a situación actual que se está a vivir en Poio. A SEMADE solicítase información sobre os trámites que está realizando o Concello de Poio en relación á construción do novo centro de saúde. Para iso, compra activar este órgano de participación para que se informe da situación da sanidade no noso Concello, que creemos que é de vital importancia. Gracias. Entendo que é un robo, verdad? Sí. Mais? Bueno, primeiro, boas tardes, noites xa a todos. Bueno, esta pregunta embellece aquí no pleno como a min, porque estaba revisando e xa fai máis dun ano que se fai. Estamos vendo como avanzan obras da Xunta de Galiza ao redor de Poio, e vemos con preocupación como a punto de chegar a Semana Santa a PO 308 segue sen rematar. Entón, gustaríanos saber cando está previsto o remate, dado que solamente hai que ver a subida do IES no estado que se atopa. Ben, como non está o Concelleiro de Obras, le respondo eu, decir, de momento non recomendan a pavimentación con choiva. Deixou de chover esta semana e polo que nos transmiten a intención é entre a próxima semana, si o tempo e as condicións meteorológicas se acompañan, creo que van a facer a pavimentación. Mais preguntas? Sí. Teño un rogo, vou facer unha exposición para o mesmo. Quere dicir que hai unha exposición e ao final da exposición hai un rogo. Sí, porque iso ademais permíteme o regulamento, entón vou a facer unha exposición e despois ao final da exposición pois manifesto o rogo. Moi ben. Entonces, ao fío da petición que fixemos no pleno pasado, que facíamos unha petición a respecto da empresa Valoriza e concretamente a caducidade da súa vida útil neste Concello, porque, como ben dixen no pleno pasado, en xuño de 2023 caducaba unha das cláusulas que se recollen no contrato de recollida no lixo. Dende este grupo municipal reiterouse a este goberno e solicitáronse informes que non se nos facilitaron. No pleno pasado, o fío das palabras que vostede decía, que eu preguntáballe se se iba a tomar algún tipo de sanción con respecto á empresa Valoriza e vostede decíame que faría o que os informes técnicos lle dixera. Entón eu, pois, para ir adiantándolle traballo, presentei un escrito solicitando que se informara por parte dos técnicos de Secretaría de Contratación e de Intervención e de Tesourería o grado de cumprimento que estaba tendo o contrato. Tamén solicitamos a imposición de sancións á empresa concesionaria do servizo en proporción aos informes que existiran na actualidade por incumplimento das inversións e das obrigas das ofertas da mellora das obrigas e das melloras ofertadas no seu momento. Lembrar, e vou a reiterar, que se leva incumplindo dende xuño do ano 2023. E, ademais, estamos vendo como de maneira alarmante está empeorando día a día o servizo, así como todo o mobiliario que ten que ver coa contratación. A día de hoxe non temos resposta, nin vostede facilitou ningún dos informes que solicitamos. O escrito primeiro pediuse aquí no pleno, despois presentamos o escrito por sede electrónica, non tivemos contestación e tampouco a día de hoxe temos copia de eses informes, si é que están emitidos. Entón,
Neste pleno, o rogo que lle quero facer é facer mención a outro escrito que vamos a presentar. En este caso, no escrito, vamos a recurrir tamén o que son as cláusulas do contrato e, concretamente, no propio contrato fala da xestión e da forma de control a respecto da empresa do lixo. Entón, en base a iso, o que llevamos a pedir é, primeiro, solicitar os informes remitidos polo técnico municipal, porque así se recolle na cláusula de formas de control, polo técnico municipal encargado da dirección do servizo e como resultado do control de calidade sobre os incumprimentos observados por parte da empresa. E tamén terá que propoñer as sancións que procedan e o importe do cal será deducido da factura mensual da empresa. Solicitar tamén ao Concello de Poio que inicie as xestións oportunas mediante as consultora de control de calidade, e iso se recolle no artículo, na cláusula 25, que establece as formas de control que ten que ter o Concello coa empresa adxudicataria, e solicitar mediante a consultora de control de calidade contratadas ou efectos que se teña que facer para proceder á supervisión efectiva da prestación dos servizos ofertados, tanto cualitativamente como cuantitativamente. Estamos recurrindo a algo que se recolle no contrato e xa que vostedes non nos están dando os informes que nós estamos solicitando de maneira reiterada e non entendemos por que non se facilita esa información ou se nos dá acceso aos mesmos, pois o que estamos pedindo é que se realice un control de calidade, que se lle pida a persona responsable do servizo que emita informes e decirlle tamén que se non temos a razón dos informes que estamos solicitando a respecto do incumplimento que está tendo Valoriza, pois teremos que recurrir a vía xudicial para que sexa a xusticia a que teña que pedirlle aos técnicos que emitan estes informes que, ademais, son de obrigado cumprimento. Este é o rogo que fago constar, é o escrito que vai a quedar presentado, reiterando esta solicitude respecto aos incumprimentos que está realizando Valoriza co Concello de Poio e que están sufrindo todos os veciños que vivimos neste concello. Máis nada. Moi ben. Máis preguntas? Sí. Eu teño unha pregunta para a Concelleira de Igualdade e Servicios Sociais. Queria preguntar porque cando menos ata o día de hoxe o Concello de Poio está adherido ao programa Bioxen, que é a ferramenta para protexer as vítimas de violencia de xénero, para traballar na prevención e tamén para coordinar aos corpos de seguridade con CIM, servizos sociais, coa xustiza, etc. Entón, queríamos saber se o Concello de Poio continúa adherido a este servizo, porque, ademais, é un dos criterios cos que se asigna as cuantías económicas dos fondos da violencia, dos fondos do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero. Perfecto. E se celebraron este ano, entonces, todas as comisións e xuntanzas necesarias ás que nos obriga a estar adheridos a Bioxen. Sí. De todas formas, ahora que iso, adianto que se convocará a mesa de violencia no mes de abril. O que respecta a nós, a mesa local de violencia, convocarase no mes de abril. Teño pensado iso, sempre vai todo nos será mes de abril. E, bueno, continuaremos nun futuro adheridos a Bioxen. De acordo, pois esa é a pregunta. Boa tarde a todos e a todas. A miña pregunta é para a Concelleira de Urbanismo, Rocío Cochón. Querría saber se vostede nos pode dicir por que está pechado a día de hoxe o parking gratuito de Camiños das Bocas. O parking gratuito de Camiños das Bocas, sí. Pois, verá, esta é unha herdanza que temos de vostedes, porque se saben, tanto vostedes como os veciños que nos están vendo dende as súas casas, dende que estamos no goberno,
temos xestionados, posto a disposición da cidadanía, máis de 1000 plazas de aparcamento. É un traballo que realizamos intenso e continuo dende que estamos na alcaldía. En concreto, este aparcamento trátase dunha situación que se encontra en precario, é dicir, non hai formalizado absolutamente ningún contrato, non está regulado de ningún xeito, está suxeito vinculado a unha herdanza dun desarrollo urbanístico que foi irregular dende o primeiro momento e precisamente por esa razón está paralizado. Entón, polo tanto, dende a nosa chegada proporcionamos á veciñanza máis de 1000 plazas de aparcamento. Eu e todos os veciños e veciñas, cantas veces escoitamos que non podían ir a comer ao seu domicilio en Combarro, por exemplo, porque non tiñan onde aparcar. Vamos traballando parroquia por parroquia dende que chegamos para solventar ese problema e coido que estámoslo a conseguir, polo menos eso nos traslada a veciñanza e os empresarios e empresarias de Poio. En este caso en cuestión, en resposta á súa demanda, trátase, insisto, dunha herdanza que recibimos de vostedes, que non está regulada de ningún xeito e que, dada a xestión irregular, pois daqueles polvos estes lodos, non? Esa é a situación a que nos atopamos. Que conste que dende a corporación, dende o goberno de Poio, intentaremos resolver esta herdanza, pero non é unha tarea sinxela, senón terían a vostedes desbloqueado en todos estes anos de goberno. Recibímola en estas condicións, así que, por a nosa parte, a nosa intención de resolvela, pero esa é a situación na que nos encontramos neste momento. A verdade é que me fixo un pequeno Quijote, pero non me contestou a miña pregunta. Vostede veume a decir, perdone, eu escoitena, veume a decir, faloume do aparcamento de Combarro, de non sei cantas, de moitas cifras, anda moi mal en matemáticas, 1000, bótese pa baixo, 500 e son moitas ainda. De todas formas, vou dicir unha cousa, a herdanza que lle deixamos é parking gratuito, Camiño das Bocas, coste cero para o Concello, parking gratuito, Porteliña, coste cero para o Concello, parking gratuito, Anafans, coste cero para o Concello, non tiramos de chequera. E que conseguiron vostedes con eso? Pechalos. Vostedes ven un problema onde hai traballo. O traballo non é un problema, é unha solución. Entón, vostedes non me contestou a nada do que lle contestei. Pregunteille porque estaba pechado. E sabe por que está pechado? Porque vostedes non teñen capacidade de negociación. A realidade é que o parking estivo... Aí está todo o aparcamento generado en Combarro, xa sei que está nerviosa. Señora Cochón, está moi nerviosa. Non se poña nerviosa. Simplemente lle digo... Simplemente lle digo que o aparcamento de Camiño das Bocas, como todo o mundo sabe, sí, xa sei que lle molestan as verdades, pero as verdades hai que contalas. Cando lle molestan as verdades, se poñen a falar sin parar. Perdón, cando lle molestan as verdades, se poñen a falar sen parar. Entón, a verdade, a única verdade que coñecen os veciños e as veciñas de Poio é que coa anterior corporación o parking de Camiño das Bocas estivo aberto e que lle costou ao Concello 0 euros. Igual que o parking de Porteliña, 0 euros. E os dous pecharon. Algo será. Gracias. Unha pregunta máis? Sí, teño outra pregunta. A outra pregunta é para o Concelleiro de Medio Ambiente, para Domínguez. Nestes últimos días estamos a ver que se están depositando uns materiales, uns vertidos, un recheo aí
no que todos pensábamos que iba a ser un terreno para equipamento no que se pretendía construir o centro de saúde, e calquer veciño que pasa por aí ahora ve que aquilo está feito nun vertedeiro descontrolado, no que se está facendo un recheo. Me gustaría saber si conta con algún informe dos técnicos municipais, porque me parece ilegal a todas luces, e non só ilegal, que o día que se queira facer algo ali, vai haber que retirar miles e miles de metros cúbicos de material que vamos a pagar todos os veciños e que agora están depositando gratuitamente outros entidades. Gustaríame saber a que se debe este recheo e que se ten pensado facer con ese solar. Eso é mentira, o Concello non leva. Están votando empresas privadas. Traballa para o Ayuntamiento. Si, non. A ver. Se dices eso, non me preguntas. Manolo, por favor, que veñas, eres a persona máis antiga desta corporación. Como lle decías un día a compañeira Marga, hai que vir preparado. Ti tes que vir preparado, non sei se estás preparado, pero polo menos non mintas. Non mintas. Non se pode decir... volvo unha vez máis vostede a facer unha falta de respeto, así que eu, cando menos, eu creo que debería hasta retirala, porque non considero que vostede... Ángel, eu non lle falto respeto a nadie. Vale. Despois, mira, eu retiraría. Cada un coa súa educación. Eu retiraría. No, pero digo... Incluso polo mismo... Mira, solo... Mira, se me permites. Simplemente, solo polo respeto, como ti ben dis, que a persoa con máis edad desta corporación, solo por respeto, eu casi retiraría esa afirmación de decir que non está preparado. É dicir, podríamos analizar aquí moitas cousas, quen ou quen non. É dicir, eu... por cuestións de educación, a todo retiraría, fíxate. Esa mesma intervención me hubiera gustado que a fixeras cando interpelou a compañeira, vale, e non a fixeches. O que pasa que depende quen faga a pregunta. En todo caso, por concretar, eu lle fixe unha pregunta e el me contestou que as que estaban botando ali os materiales eran de materiales do Concello. Non dixo eso. Dixo, é lo que di é que todo que se vota ali ten conocimiento do Concello, pero vostedes o que teñen que decir é claramente... Non dixo eso, non mintas. Vostedes o que teñen que decir... Dixo que era material do Concello, e eu lle digo que é mentira. Están en contra o Partido Socialista de que se deposite o que sae do cemiterio de San Salvador, está en contra que se deposite ali. Eu non dixe nada do cemiterio de San Salvador. Cando queira, igual na zona, eso é unha valoración súa. Podemos valorar que actuacións son legais ou ilegais. É unha valoración súa, alcalde. Na zona podemos valorar cuáles son as actuacións legais ou ilegais. Perdón, estoulle facendo unha pregunta ao señor Domínguez e vostede sempre lle conta a xente que lle dá a gana. Entón, ali votaron moita xente, moitas empresas privadas, vale? E non era material deste Concello, ainda por encima, vale? E sabémolo todos. Entón, a pregunta é que se pretende facer ali, porque aquilo se está facendo un recheo, non se fixe unha drenaxe antes de facer o recheo, porque aquilo é un humedal e hai que facer unha drenaxe, obviamente, porque se se bota a terra encima, eso vai a salir agua para todos lados toda chea de barro. Entonces, claro, eu que lle pregunto, e aparte, tamén fago outra pregunta. Si calquer veciño deste Concello, se lle permite a empresas privadas depositar ali residuos, calquer veciño que queira facer unha casa e vai a facer un destierre ten o mismo dereito. Tamén quero saber se lle vai dar esa oportunidade. Acabache de verdad. Non me vas a interrumpir. É que non podes interactuar nas preguntas. Interrumpir usted máis. Vas a deixarme falar. Volvo a confirmar o que che dixen antes. Ali non se deposita nada sin conocimiento do Concello. E se algún particular quere facer algo e o Concello lle autoriza, non hai ningún problema bollalo. Eso é un terreno provisional que se utiliza para ese tipo de cousas mentras non se fagan outras cousas. E se está, efectivamente, en algún momento rellenando, porque aquelo, o suelo aquele era irregular e había moita agua. Entonces, non sei se está contestado. Quero dicir, eso todo é con conocimiento do Concello. Sea empresas privadas ou outros, como ti dices, que non sei a que te refieres, lógicamente, porque outros non sei quen son. Xa me dirás que son outros. Entón, aí todo que se move ali é
o conocimiento pleno do Concello. E se utiliza, deixame terminar, que ainda non acabei. Sí, perdón. Vale. Bueno, pois eso se utiliza para esos casos. En un momento determinado se move dali, se vai para outro lado, se utiliza efectivamente incluso con restos de ramas, donde ali depois se levan máquinas para fazer o compost, se utiliza para moitas cousas, porque ti que pretendes? Que eso que se quede parado sin facer nada? Gastamos aí unha pasta para qué? Para que fagas ti o que queiras ti? Non. Nos utilizamos, lógicamente, bueno, perdona que estou falando, vale? E depois se queres preguntar, me preguntas. Entonces, eu non sei se contesto a pregunta ou non. Eso está utilizando dunha maneira provisional. Cando se destine ao que se destine, habrá que tomar consecuencias, limpialo ou non limpialo. Pero de momento se utiliza dunha maneira provisional. E todo o que se deposita así é en pleno conocimiento do Concello, vale? Non sei se contestei ou non. E dime, se non te importa decirme quen son outros. Non dixeches exactamente antes, dixeches que tiraban que eran materiales do Concello, vale? E non eran do Concello, por eso lle dixen que non. E despois, coa resposta de provisional, foi a mesma resposta que me deron fai un ano cando fixen a mesma pregunta e sigue sendo provisional, quere dicir, un basurero provisional. Gracias. Dome por enterado que fan da canteira da Graña un terreno para equipamento que se supoñía, vostedes están facendo unha escombrera. Perfecto, dámonos por enterado. Che valeu a resposta ou queres que che conteste de outra vez? Non, valeu? A ver, eso se utiliza dunha maneira provisional. Se se utiliza despois, a final, cando se faga un proxecto do que sea, dentro de o que sea, pois habrá que adecuar o terreno para ese menesteres. E nada máis. Que crees? Que se cerre, que non se faga nada? É non sei que pretendes. Utiliza para o Concello. Que sea unha escombrera, non? Eso non é unha escombrera. Escombrera dices ti. Dille, pois, unhos calificativos que non son eso, non son escombreras. Se utiliza... Tamén usted usa un calificativo de provisional e non é provisional, porque levan máis dun ano. Anteriormente fixenlle a pregunta ao señor Marcial, que non está, porque estaban depositando residuos, e dixo que era provisional, que o iban a retirar. Non só non o retiraron, sino que lle botaron por encima... Bueno, creo que a pregunta está máis que debatida. Está ben. Ben, o que sí, despois de escoitar aquí as afirmacións das preguntas anteriores, desde o equipo de goberno, pois vamos a pedir que se emita un informe. Entendo que o aparcamento de Porteliña era o que se pechou, o que estaba cando foi durante a obra, e o que se fala agora é do Camiños das Bocas. Vamos a pedir aos técnicos que nos emitan uns informes sobre, en este caso entendo que os contratos que existían, os convenios para eses estacionamientos. E así xa podemos, nos valoran esa xestión tan boa que aquí se nos presume onde había estacionamientos gratuitos e o que hai agora. Logo pediremos que nos informen dos documentos que existían tanto do Camiño das Bocas como do de Porteliña. Informen do custo. Perfecto. Tendrán que informar de todo. Moi ben. Boas noites a todos e a todas.